Eu vou estar. Sí. Va pasar el verbo. Ai, no, no, orto. Non sei. Bueno, benvidos esta tarde de sábado á Casa do Deporte, atopámonos co partido entre o Club Voleibol Santiago e as nosas xogadoras do Xabarins para disputar este partido de Segunda Liga Autonómica Galega. E nada, imos decir as xogadoras que van a disputar o partido por parte do conxunto santiagués. Polo Santiago co Joana co 10, Cristina co 7, Xela co 12, Esther co 8, Sara co 13, Elisa co 15, Camila co 6, Minerva co 4 e Sarai co 2, que esta última xogadora é o líbero. E polas nosas temos a 1 con Otero, o 3 Fátima, co 4 Alicia, a nosa capitana, 6 Lana, 8 Amaya, 10 Alba Torrón, 11 Natalia, 13 Paula Rizos, 15 Paula García, co 16 Carmen Gaz, co 17 Galloso, co 18 Arie, co 19 Nadia e co 22 Lili. E nada vai dar comezo o partido, xa rematou a ronda de saques, e nada, están dando as últimas indicacións antes do partido.
Neste partido vai comezar sacando a nosa colocadora Alba. Temos polas bandas a Rizos e a Maia, como centrais a Alicia e a Alba Torrón. A Maia está do posto e Fátima a outra receptora, que está tamén Paula Rizos. E nada, empecemos co primeiro punto. Sale por 3, defenden, pasa a free, volve por 3, defenden, mata Paula Rizos, defende a líbero, pero punto para as nosas. De novo saque Alba Otero, nosa colocadora neste partido. Hoxe temos bastantes recambios na bancada. 3 xogadores teñen na bancada o equipo de Santiago. De novo punto para as nosas, 2-0, saca de novo Alba Otero. Saque directo, falla na recepción. Reciben positivamente Santiago, sale por 4, diagonal corta e punto. Boa recepción, sale con Paula Rizos. Remata a penalti Alicia, pero falla contra a rede, non pasa nada, 3-2, arriba para as nosas. Turno o saque de novo da xogadora 15. Saque corto, recibe Natalia, nosa líbero. Fora de varillas, 3-3. De novo saque Santiago, vaise fora, larga ao fondo, demasiada potencia no saque. Turno no saque para a nosa receptora Paula Rizos. Adoita sacar un saque en floating. Bastante complicado de recibir, van pasar a free. Complícase un pouco a defensa desa free. Pasan a free de novo Santiago. Toca a pelota no teito, punto para as nosas, 5-3. Tras intentar colocar unha pelota alta, tras unha defensa un pouco complicada. Falla o saque, dá na cinta da rede e quedase no campo do equipo lucense. Sale por 3 de novo, diagonal cara 1, pero vaise fora. Vemos a Alicia un pouco contrariada con estes 2 fallos seguidos. Pero nada, seguimos adiante, 5-5.
pelota rápido por 4. Bo remate de Fátima por 4. Punto para as nosas. Toca rotación nas nosas centrais. Turno saque para Alicia, que ten ganas de resarcirse. Dos saque, cara libero, pasa. Intenta pasar a pelota Fátima primeira, pero vaise fora. Seis iguales. Turno saque para a xogadora 4 o Santiago. Recibe Fátima de novo. Sale por Rose. Fora de varillas de novo. Punto para as nosas. Un arriba, 7-6. Turno saque para Maya, que hoxe está de oposto, que suele noutras tempadas suele xogar de central. Saque largo. 7-7. De novo saque largo. Parece unha competición de a ver quen saca máis fuerte. Nada, turno saque para Fátima. Creo que vai a facer flotando. Así é. O saque. Toca pasar a free para o Santiago. Natalia no salido opone. Sale por 4 con Paula Rizos. Remata a Maya. Vais un chisco larga. E nada, 8-8. Está sendo un pouco partido ao relentí de fallan unhas, fallan outras. Reciben o saque. Sale cao posto de novo con Amaya. Ahora con Paula Rizos. 4 toques. Oito 9 para xogadores visitantes. Remata corta atrás a nosa central, deféndena, reconstrúen o ataque, dobles, está por 2 e coloca cara a 4, pita dobles, colexada, douza, 8-10, 2 abaixo. Nada, complícase a recepción e a colocación, pide tempo monto Andrés, imos 3 abaixo, estamos moito fallo, máis que o equipo rival que se ve reflexado no marcador. Oito 12, saca de novo Santiago.
Sale corta atrás con Alba. Remata contra a liña, punto para as nosas tras esta racha negativa. Turno de novo para rotación nos nosos centrais. Saca Alba Torrón, entra Alicia. A ver si afinamos un pouco a puntería. Nada. Do saque de Alba, floating. Punto, 10-12. É o que precisamos, poñer o saque. A maioría de pelotas en xogo, a minimizar un pouco o fallo. Salen por 4, finta. Pasan a pelota de novo. Reconstrúen. Unha trepadora, pasan a Free Santiago. De novo Free, remata Alicia contra a rede. Andrés chama a Lana, pide o cambio. Entra Lana por 3, sale Alicia. A ver si xurde o revulsivo. Este cambio. Intenta pasar o segundo toque. Tras unha mala recepción. Bloqueo, 10-14. Estáse complicando este primeiro set. Actitud bastante descafeinada. As nosas. Saque, reciben ben as nosas, sale con Paula Rizos, ahora sí, boa diagonal, isto é o que precisamos, un pouco máis de intensidade, a verdade, porque parece que vimos a estar sentados un pouco, pero se queremos gañar o partido debemos espabilar. Saca Alba. Coloca por 4 de novo con Paula Rizos, boa diagonal. Vemos un cambio de multitud das nosas xogadoras que se ve reflexar un pouco no marcador. Disminúen a desventaxa de 4, 2 puntos, 12-14 abaixo, ainda vamos, falla o saque, agora 12-15. Complícase un pouco, pasan ao free. Mala colocación. Pasan a pelota ao segundo toque. Punto para as nosas, 13-15. Pide perdón a colocadora do Santiago. Saca Paula Rizos. Defenden a finta as nosas, sale por 6. Van a pasar a Fi. A ver si sale por 3, con Lana, sí. Salen Casemi por 3. Tocan a cinta e sae o punto. Un pouco de fortuna, pero bueno, 14-15. Piden o tempo morto.
Pita falta de rotación, los jugadores de Santiago, 15 iguales. A ver si seguimos esta tendencia positiva, falta nos fai, se non vai se nos complicar este partido. Vemos diálogo entre a capitana santiaguesa e a colexiada Ana Bouza. Saca de novo Paula Rizos. Madre mía, Lana, pasan a pelota, mala recepción, pasa a pelota na rede, Rise, a mí non me fai moita gracia, pero bueno. Sorte que apifiaron a dos xogadoras do Santiago de novo. Chama Andrés alguén a filas ao mellor ou manda quentar. Remata o Santiago fora, 17-15. Hai cambio de tornas no partido. Bo remate ahora sí de Lana, moi bo remate. Isto é o que precisamos. Saca de novo Paula Rizos. Bo saque, non son quenes de recibir e colocar unha pelota para o ataque. E nada, prosigue o partido. Agora unha racha positiva nas nosas. 19-15, 4 arriba, a 6 puntos de finiquitar o set. Se di rápido, pero pode non ser tan fácil. Nada de novo fallo na recepción do equipo compostelá. Vemos indicacións do técnico santiagués, chama a atención a Ana Bouza. Loita na rede, pasan a Frei Santiago, pita a rede, creo que sí que foi, xa que estaba a rede en movimento. 21-15, pide calma o adestrador do Santiago, recibe a líbero, reconstruen por 4. Toca o bloqueo a Maia. Bueno, pita 4 toques, eu pensaba que fora bloqueo. Doble cambio. Colocador e oposto ao mesmo tempo. Sale a Maia máis Alba, entran Ari e Carmen para finiquitar este primeiro set. Sigue sacando Paula Rizos. Bo saque, rebota entre as xogadoras de Santiago. 23-15. Vaise fora, vai a racha negativa de Santiago.
punto de set. Saque corto, saque directo, fallan a recepción. 25-15 para as nosas. Esperamos que sigan así o segundo e terceiro set e que se acabe rápido este partido.
vai dar comezo ao segundo set. Turno en saque para o equipo santiagués. Reciben a Nosa, sale por 3. Bo remate de Lana. Saque directo. Vemos un pouco de confusión entre a líbero e a outra receptora. Saque flot impotente de Rizos. A ver se sale igual agora. Do saque de novo. Non son canes de recibir a pelota. ...3-0... Trepadora, punto, directo... ...4-0... De novo saque directo... Vemos como alenta a grada o club Compostelá. Temos ánimo a xogadora número 4, as súas compañeiras, moi bo xesto da súa parte. De novo saque directo. Penso que sería bo que igual dese un paso adiante para levar a cabo a recepción do saque. Remata desde o suelo a Maya, falla. Que houve outro pouco de confusión, creo que se están contagiando ambos equipos, un pouco das sensacións de un equipo e outro. Fallan o saque de novo, madre mía, vai a partido máis descafeinado. Turno o saque para Lana. Andrés ten que chamar a nosa central Alba, está todo o mundo un pouco disperso, falta de intensidade, concentración. De nada, vese reflexado, tenta rematar a penalti, 7-2 arriba, como coña unha racha positiva Santiago, xa verás como cambian as risas agora. Falla o saque da central de Santiago. De novo doble cambio de Andrés. Penso que se... Doble cambio, colocadora proposta. Moi recurrente no vólei. Turno saque para Ari. Seguimos, 8-2, 6 arriba. Saca Ari, reciben Santiago, sale por 3, reconstruyen por 4, boa colocación de Ari. Falla Fátima o saque non, perdón, o remate. Hasta me contaxio un pouco da confusión. ...8-3... Turno saque para a xogadora número 4 do Santiago. Saca dende abaixo, recibe Fátima,
coloca por 4 Ari, vaise fora, medio remate, medio dominada a pelota, pero vaise fora por moi pouco. E nada, toca seguir. Saca de novo. Remata Carmen, desta vez sí. Remate máis potente. Para 6. Turno saque para Fátima. Bo saque a zona de interferencia entre as dúas receptoras. Dez 4. Chama Andrés a ninguén do banquillo. Indícalle algo, acércase. Xogadoras que están na bancada. Pasan a Free. Con a Natalia, líbero. Por remate de Alba, que toca o bloqueo, blockout. A verdade é que o equipo de Santiago ten un gran potencial por 3, xa que ten unhas centrais altísimas. Reanuda o partido tras o tempo morto, 11-4 arriba, turno saque de novo para Fátima. Mala recepción da líbero santiaguesa. Doce 4. Mala recepción, chama Andrés a fila de San Pablo García. Xogadora asturiana. Un seguro de vida tamén para o noso equipo. Saca de novo Fátima. Sale Paula con a finta. De novo contacto da pelota na rede de Alba. Punto 14-4. Esperemos que siga o partido con esta racha positiva para as nosas. Temos moitos problemas na recepción para o equipo de Santiago. Ahora falla o saque de Fátima. Pero bueno, 14-5. Turno de saque para a xogadora número 8, visitante. Saque potente desde o suelo que se vai largo. Turno de saque para Alba Torrón.
Xogadora número 10 do Xao Garins, flota o saque. O Santiago non pasa a free, falla, vai contra a rede. Xogadora número 4 lamentase, excusase ante o seu entrenador. 16-5, saque floating largo, toca reconstruir, pasan a free, coloca Ari, cara a nosa oposta, trepadora, a punto. 17-5, quedan 8 puntos ao noso favor para levarnos este segundo set. A ver se non se complica moito a cousa. Colocación un pouco complicada para atacante por 4 do equipo visitante. Saca de novo. Xogadoras locais. Vaise fora. Saque largo. Rotan as nosas centrais, entra Lana, sale Alba Torrón, turno ao saque para a central número 12 de Santiago. Vaise o saque para fora en diagonal. E nada, o turno ao saque para Carmen. Saque potente. Pita dobles. Chama outro xogador, Andrés. Creo que vai entrar unha das xogadoras junior. Xogadora número 22 para este final de set, poder disputar uns puntos, adquirir un pouco máis de experiencia. Reconstrúe o Santiago, pasa fría líbero, coloca Ari cara 4, boa colocación, pasan de novo a free, zona perfecta Natalia, sale con Lana e punto. Defenden contra a rede, intentan pasala as anteesas, pero queda esa pelota no seu campo. Saca de novo Carmen, indica o cambio Andrés, sale Fátima, entra a xogadora número 22 das nosas. Saque que se vai fora. 21-7. Reconstrúe Santiago, pasan o free. Remata Lana, vaise fora. Esto sigue, 21-8 arriba. A ver si somos canes de rotar. Vemos como siguen animando a Santiaguesa. Saque directo, moi bo saque da súa colocadora número 10. ...21-9... Penso que ainda con este resultado no marcador non nos podemos confiar.
Saque potente de novo, ahora sí reciben. Pasa a Free desde o suelo. Falla o remate, que se complica tras a recepción e a colocación. Indica de novo o cambio. Entra a sacar Paula Rizos por Paula García. Agora temos a nosa xogadora juvenil número 22, Lili, na rede. 22-9. Entra para sacar Paula Rizos, pero falla o saque. Chama os xogadores o noso técnico Andrés. Xogadora número 17. 22-10. Mala recepción, disputa na rede. Pero punto para as santeguesas. Saque potente, recíbeno. Pasan o Free. Están empezando a facer cousas raras para non variar. Andamos en cadeira de rodas, pensando que o partido está solucionado. Isto a min é o que me mata, pero por favor, subimos a intensidade, despois veñen os problemas e os nervios e pasámoslo mal. Damos un pouco de alento a receptora santiaguesa co seu fallo no saque, que se vai largo. Rotación é hora de rotar as centrais. Indica o cambio Andrés, entra a xogadora número 17 das nosas. É turno para ela o saque. Penso que toca a liña no saque. Saque bombeado, finta. Falta de concentración, vexo eu aínda así. O segundo toque de Ari, 24-13, proporciona a oportunidade de levarnos este segundo set. Se gañamos este punto, pues non saque para ela. E nada, punto para as nosas, 25-13, 2-0 arriba, a ver si somos canes de facer un pleno e levarnos este partido por 3-0.
Comeza este terceiro set para co saque de Alba Otero. Comunícanme aquí agora polo datáfono que é o debut hoxe no anterior set. A xogadora número 22, Lili, é a xogadora máis xoven debutar co equipo senior do Xabarís. Nora boa, moi boa actuación, a verdade. Foi quen de defender unha pelota nos poucos puntos que disfrutou ao final do set. E nada, seguimos co terceiro set. A ver si acaba o partido 3-0. Punto disputado este segundo punto do terceiro set. Sale con Lana, remata forte, pero vaise largo, lamentase. Torna un saque para a xogadora número 13 do Santiago. E nada, proseguimos. 2-1, vaise largo. Seguinte racha negativa ao saque. Están xogadoras compostelás moi erráticas no saque e na recepción. Indecisión de novo para poñer o segundo toque en xogo para la positiva recepción. E nada, saca de novo Paula Rizos, dan a cinta da rede e quedanse no noso campo. 3-2. Veña, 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 vamos. Recostúen, defenden as santiaguesas, pasan a free. Natalia pon o pelota en xogo. De novo Natalia nos a líbero, colocan cara 4, tocada no bloqueo, punto, blockout. Rotación nas nosas centrais. Entra Alba, ahora o saque Lana. Saque desde abaixo, potente. Reciben esta vez de xeito positivo. Punto para santiaguesas. Xogadora visitante número 4, dende abaixo. De novo saque largo, demasiado potente. Eu non sei que están pensando, verdade? Levan o segundo set máis o comezo deste esnaquizando a pelota literalmente e índose todos os saques largos. Amainen un pouco. Salen por 4, finta e punto. Quedanse mirando a pelota. A santiaguesa, 6-3. Turno saque para Carmen.
suele sacar forte tamén, vaise largo, madre mía, e nada, turno saque para Santiago, a ver se non é competición por ver quen saca máis largo. Xa o dixen, creo que no primeiro ou segundo set. Ibas ao mellor largo, tenta recibir de dedos Paula Rizos, fallo, 6-5, un arriba as nosas, siguen animando o conxunto visitante, moi positivo da súa parte. Bo saque directo, falla na recepción das nosas, 6 iguales. Non podemos relaxarnos, vai pasar o de sempre. Se queremos levarnos o 3-0, hai que meter intensidade e actitud, por favor. Que machacar a pelota. De novo finta, por favor, veña, vamos. Vaise fora o remate das santiaguesas, vivimos das rentas dos demais. Un arriba, de novo turno para o saque de Fati, que fai 2 puntos, levouse un punto facendo unha finta. De novo, que manías, si tocas 2 veces. Oito, 6, 2 arriba. A ver se seguimos con esta racha positiva. Ainda así estamos facendo un pouco o artista, baixo o meu punto de vista. Falta. Tocan a rede as xogadoras visitantes. Turno un saque de novo. Flota. Moi bo saque, zona de intersección de recepción santiaguesa. Pasan a free. Pasan a free corta e leva o punto Santiago. Veña, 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 que andamos ao ralentí. Bo remate por 4 de Paula Rizos, unha liña. Por enriba do bloqueo. Ben buscada. Turno ao saque para a xogadora número 10 dos Xabarins. Sacan floating. Penso que contata un pouco mal a pelota, pero ainda así fai un saque directo. E nada, prosigue o partido. Ibase fora o saque, e ainda así recibe, estando fora do campo, non tendo nin que recibir. Pide o tempo morto, é normal, tras esta actuación. Vaise reanudar este terceiro set tras o tempo morto. 12-7 a 13 puntos da gloria de levarnos este partido. Esa é a teoría, non sei se
se levará a cabo. Fallo por 4 das nosas no remate. Vais a pelota contra a rede. 12-8. Entra de novo Natalia, nosa líbero. Gran defensora. Tamén gran receptora. De novo saque largo, madre mía. Penso que non hai necesidade. Pero bueno, non son eu quen. Fallo de novo. Saca algo, pero o saque, a verdade, pouco de confusión para levar a cabo o segundo toque. Remata Lana, punto. 15-8, por favor. Vamos, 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 porfa. Saca de novo al Botero. Mala recepción, punto directo. Este é o camiño a seguir. Seriedade e intensidade. Bo saque, zona de interferencia entre as dúas receptoras do Santiago. Queda mirando a pelota, punto directo. 17-8. Saca de novo al Botero, xogadora número 1. Pita falta de rotación. De novo, se non pita unha falta de rotación por set non lle vai ben, a verdade. Vai haber cambio nas filas locais. Entra outra xogadora que non xogara aínda neste partido. Xogadora número 19. Toca proseguir co partido. Tras a falta de rotación das nosas e o cambio nas filas dos xogaríns. Remate contra a rede. 17-10. Penso que antes de que finalice este set vai haber tamén máis cambios. Vexo as dúas xogadoras na bancada das nosas. De novo falta de rotación. Que pesadelo. Pero non me está tendo sentido porque estaban na mesma posición que están agora mesmo. Pero non había conflito entre a posición da nosa receptora e a central. Coloca cara 2.
Vaise fora o remate. Pero nada, toca seguir aprendendo. Por remate, Paula Rizos. Outro cambio, entra Paula García, sale Fátima. Vemos como se surten minutos entre todos os xogadores, entre todas as xogadoras do noso equipo. Diferencia positiva hoxe para todas, sobre todo para as máis xóvenes, menos experimentadas. Pasa a frío Santiago, coloca a Ari, sale con Paula, finta. Ainda hoxe non lle vi un remate, unha xogadora que ten moi bo ataque. Remate potente de Lana, punto, blockout. 19-12. E nada, a seguir. Saca Paula Rizos. 19-13, digo 20-12, perdón, que era punto para as nosas. Mala recepción, punto directo. Xa estaba pensando que a colexada iba a pitar falta de rotación de novo para algún dos equipos que está xogando o partido. De novo, mala recepción, 21-12, saque directo. Paula Rizos en casi todos os partidos, por non decir en todos, sempre leva a cabo unha longa racha de saques, con ese saque en flopping que tanto lle costa a receptores do equipo rival. Saque contra a rede, 21-13, a 4 puntos de levarnos o partido. Saca central santiaguesa, salen con pipe, defenden, reconstruen por 4, sale con Paula, ahora sí, remate, blockout, isto é o que necesitamos, es sensacións, xogando 3 toques e rematando a pelota, non facendo fintas. De novo outro cambio. Entra a xogadora número 17, segunda vez que entra no partido. A ver se agora mete o saque. De novo toca a liña. Está ben situado ao principio, pero desplaza o pé dianteiro esquerdo, tocando a liña. Penso que debería dar outro pasiño atrás se quere executar o saque así e non cometer a falta. Recibe. Interrous 15. 7 arriba as nosas, a 3 puntos da victoria. Vemos indicacións, a xogadora que entra fai pouco, vaise fora o saque, ahora sí, fallou a anterior recepción, pero deixa pasar a pelota sabiamente porque se vai fora. Turno ao saque para unha das nosas junior, xogadora número 19. Bo saque, saque corto que reciba central, moi ben. Boa defensa, moi boa defensa. Reconstrúe Santiago. Bo, levantan a trepadora.
Tocan a rede as nosas xogadoras. Sí, que a rede, non sei se foi Paula García ou Alba Torrón, así o indica a colexada. Estou totalmente de acordo. Moi boa defensa da xogadora número 17 das nosas. Recibe Paula García, sale con Alba Torrón, salen con finta, pasan a free. Colocación un pouco complicada para levar a cabo un remate. Vamos, por favor, non se deixen levar. Temos indicacións de Andrés para as xogadoras que entraron fai pouco ao campo. Salen por 6, pero falla o remate de Paula Rizos contra a rede. Falta afianzar o acerto, deixar atrás o fallo destes últimos puntos. Vaise fora. De novo saque largo do Santiago. Madre mía. Non son quen ao mellor de dicilo, é unha opinión personal, pero penso que ao mellor o técnico santiagués debería darlle unha pequena indicación co tema do saque ás súas xogadoras de que non fai falta xogarlle tanto a pelota. E nada, turno saque para Pablo García, 24-18, punto de set, punto de partido. Veña, chicas, vamos alá. Saque corto, recíbeno, reconstruen por 4. Punto para Santiago. Salen por 3, defenden, sale por 4, punto de partido, 3-0 para as nosas, non la voz. E nada, despedímonos desta retransmisión, moitas gracias e feliz sábado.